Dixémolo outras veces, na Coruña temos un enorme problema para topar vivenda de aluguer. Sabedes que na Coruña hai máis de 700 pisos turísticos, segundo o censo da Xunta de Galicia. Sabedes que estes pisos turísticos duplicáronse dende o comezo da pandemia. Sabedes que hai un 40% máis de pisos turísticos que vivendas residenciais habituais no mercado. É un problema enorme e é un problema que temos que poñerlle solución. Por iso a Mar Atlántica non para de presentar iniciativas e propostas en este sentido. Para o seguinte pleno, o primeiro do ano 2023, presentamos unha iniciativa para que o Concello da Coruña poña en marcha unha moratoria dun ano na implantación de novas vivendas turísticas. O Concello da Coruña pode facelo perfectamente tal como fixeron outros concellos antes como Compostela. Esta é un acordo que xa traemos dende fai un ano co goberno desta cidade. É unha das dez medidas que propuxemos antes de que rematara o 2022 e que esperemos que a alcaldesa teña a ben recoller en un bloque en esta ocasión. Mentre non se desenvolve unha normativa do sector, temos una Coruña que ponerle solución a esto. Esta moratoria es fundamental. Esta moratoria es importantísima para intentar deter o enorme problema de atopar vivienda del lugar que tenemos en estas ciudades.